Como vostede, presidente, fai balance destes 4 anos de legislatura, tamén a fan os medios de comunicación. E ese balance tradúcese en preguntas dos seus directores para os vindeiros 4 anos. A primeira traslada a José Luis Vilela, director de La Voz de Galicia, que se interesa pola sanidade pública. Se lle parece, démola. Presidente Touriño, afortunadamente os europeos, e por tanto tamén os galegos, gozamos da mellor sanidade que hai no mundo, pública e universal. Pero continuamente chegan queixas de que o servizo parece que está colapsado. Na próxima legislatura será posible resolver este problema? Bueno, coincido plenamente co que dice o director da Voz, con Vilela. Creo que é moi importante ser conscientes, porque é un gran esforzo de todos os galegos e de todas as galegas, que temos unha sanidade pública que é un ben colectivo, que é un ben de país, que é un sistema de protección pública da saúde universal, gratuito e de calidade. Creo que esa é unha gran conquista social. Durante esta legislatura, o que fixen dende o primeiro día, dende a responsabilidade do goberno, foi tratar de mellorala e renovala profundamente. Tiñamos unha profunda asfixia financiera, debíamos máis de 400 millóns de euros, a saneamos. Había un déficit de personal sanitario en xeral, incrementamos o personal sanitario en máis de 3.200 profesionais. Lanzamos un plan de infraestructuras hospitalarias para construir os grandes novos hospitales, Lugo, ora virán Pontevedra, Vigo, a melloras en todas as áreas urbanas. Xunto a eso, existía unha profunda precariedade tamén no personal que tratamos de mellorar e reducir as listas de espera. Como consecuencia de facer da atención primaria, mediante un plan especial, a porta de entrada ao sistema que debe recuperar funcións e ser capaz de dar unha mellor oferta, unha mellor calidade aos cidadáns. A verdade é que as listas de espera estaban en 137 por medio de espera media no sistema fai 4 anos, cando empezou a tarefa de goberno, e está hoxe o deixamos en 70. Iso quere dicir que prácticamente reducimos a mitad da lista de espera. En calquer caso, é verdade que, sobre todo cando hai unha gripe, cando hai puntas, epidemias, nos momentos de inverno duros, hai un desborde do sistema, porque, entre outras cosas, é casi imposible planificar un sistema para as puntas. É un sistema que debemos de traballar por mellorar, por perfeccionar, e seguiremos facendo este esforzo de poñer recursos, de ganar en eficacia, de informatizar, de digitalizar o sistema e de ampliar a carteira de servicios aos cidadanos na próxima legislatura. A seguinte pregunta procede da cidade olívica. Juan Carlos da Silva, director de Faro de Vigo, pregunta polo impacto da crise en Citroën. Señor presidente, o 2009 arranca co anuncio da factoría de Citroën dunha drástica reducción de produción de coches en Vigo. Esta situación xa leva aos sindicatos a temer unha masiva destrucción de emprego tanto na factoría de Balaídos como na industria auxiliar. Como valora vostede esta situación e que medidas urxentes ten previsto aplicar para facerlle frente? Bueno, certamente é unha pregunta moi importante para toda Galicia, desde logo para o sur de Vigo, que me fai o director do Faro. Bueno, 2 ou 3 cuestións moi rápidas. Primeiro, sabemos que o sector do automóvil en todo o mundo, o sector da automoción, está a sufrir unha crisis intensísima, pola caída ou desplome das ventas en todos os mercados. Isto está obrigando a reducións da actividade e axustes en todo o mercado mundial do automóvil. Bueno, o Grupo PSA Citroën plantexa para toda a previsión, para todo o ano e para todo o grupo no ámbito mundial dun 50%. A fábrica de Vigo e o sector do Vigo é dos máis competitivos, eu diría que o máis competitivo, que se posiciona mellor. A reducción prevista irá unha produción en torno aos 300.000 vehículos, o cual significará unha reducción no entorno dun 30-32%. Bueno, está planteando a empresa coa que estamos constantemente, estou entrevistándome constantemente co propio director xeral, que todo isto se realice mediante utilizar ao máximo a flexibilidade dentro dos axustes e a capacidade de encaixe dentro da flexibilidade da propia marxe de maniobra da empresa, das plantillas na empresa, que en calquer caso se faga sin que haxa extinción definitiva de emprego por parte de ninguén, por tanto, sin que sexa automático, e sempre buscando necesariamente o acordo. Por lo tanto, están manexando ideas en torno a xubilacións anticipadas, pactadas e negociadas, en torno a ERES que son expedientes temporales de regulación de emprego, pero redistribuídos entre toda a plantilla,
Estamos traballando co sector auxiliar, coa industria auxiliar, que é a que pode padecer máis, para que iso non sexa traumático. Por lo tanto, claro que hai dificultades, deben afrontarse buscando o pacto e o acordo, coa maior grado posible de axudas que, dende logo, dende a Xunta de Galicia e dende o plan de automóvil se están a dar. Logo está todo o plan de axuda do automóvil que se vai desenvolver a nivel de Estado, pactado con as comunidades autónomas, 800 millóns de euros. Son plans de competitividade para mellorar a organización da produción, mellorar recursos humanos e cualificación dos mesmos e buscar máis eficiencia na produción de vehículos desde o punto de vista da sostenibilidade, vehículos cada vez máis limpios, menos contaminantes. Eses plans van a estar dotados económicamente de moitos recursos e aí iremos apostar con forza. E, finalmente, para min o objetivo último, xunto con que non haxa ningún tipo de trauma laboral, espero, confío plenamente en que o podamos conseguir, e a mensaxe que lle quero dar. En segundo lugar, se trata de nuclear en torno a Citroën todo o sector da automoción, que siga nucleado. É dicir, o clúster do automóvil que non se rompa, que non se disminuya, que non quede mutilado durante o paso por este túnel da crisis. Creo que aí é fundamental e que o foro social que temos organizado funcione. Todo isto está en marcha. Estes días xa se está desenvolvendo a orden que desenvolve este plan de axudas e da Xunta de Galicia seguiremos apoiando todo o necesario para que podamos salir razonablemente cara ao futuro no sector da automoción.